atopámonos de volta aquí en Radio Bes. Antes de seguir repasando os 83,5 mellores temas de artistas Capricornio, imos falar co director de Novo Cinema Galego, Lois Laxe. Contanos, Lois, como é o teu proceso de traballo? Non actores, os actores veñen vídeos da galega. Marcho ver Netflix, que estou enganchada a artistas del maquillaje. Adiós, soy Lois, un beso. $2.50. Xan e a moral. Neste preciso intre Xan decátase do que acontece. A xeadeira devolveulle cartos de máis. Agora Xan ten un terrible dilema por diante. Debe quedar cos cartos ou falar coa xeadeira. Xan busca a resposta no máis profundo da súa alma, sabendo que a única solución á intriga pasa por empregar a súa conciencia. Vaya marrón. Podería quedar cos cartos, pero a mellor a rapaza desgústase cando vexa que non lle cadra a recadación. Que fago? A conciencia de Xan esfórzase por atopar. Ainda non rematara. Mira Mira unha cousa, son as 8 en Correos, porque vai sendo hora de que peche o buzón. A conciencia de Xan Es non un sabe. mineiro con lumbago, porque deberías deixar de dar yo pico. A conciencia de Xan estáse a comportar como unha nena. Destrúeo. Es un vampiro, pois estaca lado. Volve para o circo, payaso. Ti quen es? A parella da directora. Hola, amor. Sí, bueno, hola, venga, tal. De luz. Esa parte... No, un momentiño, pero isto en serio? ¿Sí? No, pero que Estou moi agradecida por participar nesta produción tan profesional. Viva o audiovisual galego. Vivan as mulleres cineastas. Inspirado en feitos reais. Grazas pola oportunidade. Acción. Imos por aquí. Xan atópase algo confundido. Teño que amañar isto pronto, antes de que apareza a moral Cristian. Merda. A conciencia invocou a moral cristiá co seu diálogo. Remata unha cousiña e xa estou convosco. Nicolás. Estamos ben? En que pensas? Perversión, sexuality, sex. En Cristo. Mira, perdoa, estamos no medio de algo aquí. Xa me encargo. Podo amañar isto ou soa? Querida, eu son fundamental. Son a base da educación que xa recibiu da súa avoa. Hola, Marisa. Como estás? Non me rayes, sí? O seu neto deronlle malas voltas e non sabe o que facer. Xa. Pero isto... É iniciativa, que... E xa estamos de volta na tortilla da fortuna. Estábamos na quenda de Guille, que estaba a piques de elixir consonante, Guille. O P, de Popper. Temos 3 P's no panel, 60 euros máis pro teu marcador. ¡Bien! Guille, continuamos. ¡Turra tortilla! ¡Turra tortilla! ¡Turra tortilla! Veña, vou turrar outra vez. Hai que atreverse, Guille, dámoslle. Perdón.
Creo que che din mala volta.